A terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Pois cando tiña a soedade iba á escola, eu notei de falta un libro que me explicase o mundo que tiña ao meu redor, que me explicase en primeiro lugar na miña lingua, en segundo lugar dun xeito poético, o que era o vento, o que é o arco da vella, o que é un río. Entón, como non había ese libro, pois xa cando tiña 30 anos ou cerca deles, foi cando escribín Os soños na gaiola, así un pouco ou moito, non? En homenaxe ao neno que fui, había moitos anos xa. Canto tempo lle levou escribir ese libro? Mais ou menos 8 días. Ola a todas e todos, son Antía Pérez Gesto, traductora e chairega de nacemento e de corazón. Quero con este pequeno vídeo renderlle unha breve e humilde homenaxe a Manuel María, o poeta da chaira, o poeta entre cuxos versos puidemos medrar tantas nenas e nenos chairegos. Eu tive a sorte de cando tiña 9 ou 10 anos, alá polo ano 2000, poder entrevistar a Manuel María. O caso é que daquela era a nosa profesora, dona Tita, que seguramente que moita xente coñecerá, veciña de Vilalba, irmá de Agustín Fernández Paz, sempre nos inculcou nas súas clases un grande amor polas letras, un grande amor pola lectura, pola escritura, en definitiva pola literatura, non? Foi ela quen nos ensinou os versos dos Soños na gaiola, e que un día na clase nos preguntou que nos gustaría saber dun gran poeta como era Manuel María. Así, entre todas as nenas e nenos da clase, podemos facer unhas cantas preguntas, seleccionalas, para logo poder, eu e máis un compañeiro meu, que era Miguel Sanjurjo Rouco, podemos ir ali e entrevistar en persoa ao poeta. A entrevista acudiron el e máis a súa esposa, Saleta, e daquel momento, aínda que xa pasaron 8 anos, aínda lembro os nervios cos que acudimos, non? Éramos unha nena e un neno moi pequenos diante de semellante personalidade, e aquilo inspirábanos moito respecto. Pero os nervios tamén digo que se esfumaron rapidamente, porque enseguida tanto Saleta como Manuel María nos fixeron sentir moi cómodos grazas a súa afabilidade, eran unhas persoas moi próximas, en especial cos nenos e nenas. Lembro tamén, sobre todo, aquela voz tan grave, non? Que enchía toda a sala, unha voz moi grave, moi segura, que transmitía tranquilidade, moita calma. Por todo iso, hoxe quero homenaxear a Manuel María, recitando un dos seus versos, o seu poema, O río, que ele escribiu, como nos conta na entrevista, pois para tratar de explicarlles ás nenas e aos nenos o seu contorno na súa propia lingua, pois eso foi algo que botou en falta durante a súa infancia. Así pois, este poema chámase O río, como digo, forma parte dos Soños na gaiola. O río pasa correndo, non se para con ninguén. O río canta para as cousas e canta para min tamén. O río canta para as árbores, pasaxeiras da ribeira. O río canta para os prados e para as nubes viaxeiras. A todos di o seu cantar, con escuro e claro son. A todos di o seu cantar, anque llo escoiten ou non.